Eu vivo nun sitio precioso chamado Galicia e é moi verde. Pero noutros lugares do mundo hai desertos e deforestación. Podo ir á vila cando queira, ducharme, bañarme e moitas cousas máis. Pero hai outros lugares do mundo no que non hai auga ou está contaminada. Podo comer o que queira sen necesidade de preocuparme. Pero moita xente morre de fame. Eu podo usar plástico, papel, ordenador. Pero hai moitos plásticos no mar e demasiados vertedeiros nos países empobrecidos. Reflexionemos. Reduzcamos. Reutilicemos. Reciclemos. Recuperemos. Repartamos. Rebelémonos. O planeta depende de todos. ¡Responsabilicémonos!